Moi boas, moi boas a todos, a todos. Pilladesme controlando aquí un pouco o tema da imaxe do vídeo porque eu creo que estou tendo algún tipo de problema coa imaxe. Non sei se vedes que saia algún corte por momentos, pero bueno, se non me escoitades ben ou cualquier cousa ou non me vedes, avisado polo chat. E mentras nada, darvos a benvida a todas e a todos nun novo directo do Orgullo Galego. Eu creo que xa estamos no directo número 90, se non estaremos chegando. E hoxe vamos a falar sobre as ervas de San Xoán. Vamos a ter connosco a Silvia e a Laura e vamos a falar un pouco pois, sobre as súas propiedades, vamos a falar tamén pois, sobre os ritos, as crenzas, que ervas usamos no San Xoán e tamén, cando vai a estar aberto isto, pois, para que poidades facer algunha pregunta. Vou vos ir deixando tamén o contido todo o que temos en San Xoán polo chat. Podedes entrar na nosa página web, orgullogalego.gal. Nas nosas redes sociais estamos subindo todo o contido, non? E dicir tamén que esta conversa quedará subida mañá, pola mañá a primeira hora na nosa canle de YouTube e no noso iVoox. Entón, como digo, vamos a comezar esta charla. Voulles dar paso. Vamos a ver, aí estamos. Moi boas. Hola, boa tarde a todos e todas. Que estaban poñendo nervioso agora porque tiña, cando me estaba vendo eu solo, me estaba saindo por debaixo todo o rato a imaxe está cortada, non sei se me vía, pero bueno, eu creo que se me escoita ben, vos polo menos escoitadesme ben, non? Sí, perfecto. Sí. A xente tamén que estades entrando, que vexo que estades entrando pouquiño a pouco, pero bueno, se hai bastante xente, entón, se en algún momento non escoitades ben ou non vedes ben, comentade polo chat. E nada, como comentaba, pois hoxe vamos a falar un pouquiño pois sobre as ervas de San Xoán, sobre ese libro sobre as ervas de San Xoán. Pero antes de nada, e para comezar, gustaríame que vos presentades as dúas, quen é Laura e quen é Silvia, pois para que non vos coñeza. Bueno, eu son Laura, son a editora da editorial Patas de Peixe, o seu selo Canguingos, que somos os que fixemos o libriño este, que logo ensinaremos con calma. Eu cheguei aquí ao Grove hai 6 anos e coñecín a Silvia, que aprendeume todo o que, bueno, non todo non, pero aprendeme algo do que sabe, e de aí xurdiu o libro. Vale, pois eu son Silvia, eu son de Vilanova de Arousa, pero acabei aquí no Grove, e son bióloga de base, e nada, por feito deste libro, como enlace, pois coñecín a Laura. Eu sabía moito da tradición porque a facía dende pequeniña e despois a parte da tradición pois fui xuntando co que sabía de botánica da carreira e pois un día atopei a Laura e, bueno, saiu este pequeno caderno de campo. Antes de entrar, vamos a ter unha primeira parte sobre o caderno, logo pois unha parte máis así xenérica, non? Pero eu quería preguntarvos que significa para vos o que é San Xoán, a noite de San Xoán e todo o que hai alrededor dela. Podes contestar as dúas, unha, quen queira. Eu ataco aí. Eu, para mí, o San Xoán, claro, non ten nada que ver o que sinto agora, que teño 40 tacos, que o que sentía cando era pequena. Cando era pequena, dadevos conta que esta semana era a semana que acababa o cole. Vivías no rural. Era a primeira festa, ademais, en Vilanova de Arousa, en Baión, de onde son eu, era a festa do patrón, porque é San Xoán de Baión. Entonces, era acabar o cole, festa, e era a primeira noite na que teus pais ou teus avós che dicían que podías ir a por leña, que podías ir a por as ervas, que te deixaban ir a roubar carros e cancelas e cambiarlles de sitio ao veciño. Eso era maravilloso. Eso era un inicio de verán espectacular, claro. Despois do San Xoán era acaba o cole e era festa rachada. A min nada, eu urbanita perdida en Vigo,
recordo xa máis os San Xoáns estes que se estilan agora, ¿no? De ir á praia de Panxón e demais. Bueno, é o que ten, migrar ás cidades e desarraigarte da tradición e do que nos conforma e darnos a identidade, non? Sí que lembro, miña nai, que é do Grove, toda a vida a ir a por as ervas ao mercado do Progreso, que as comprábamos e facíamos o cacho e, bueno, creo que foi un pouco ese vínculo emocional que cando coñecen a Silvia aflorou aí. Pero sí, tamén nos ten que dar a pensar tamén o que é un pouco a vida nas cidades e a perda da identidade en tradicións, en lingua, en todo un pouco. Porque sí, non somos de tan lonxe, porque, bueno, Vigo, Vilanova, E da mesma idade, que somos da mesma idade, temos unhas vivencias. E as miñas fogueiras eran cos veciños, co veciño había un que quitaba o acordeón, recordo, como se fora hoxe, e outro quitaba a gaita, íbase pedir polas portas para as sardiñas, e as aboas metíanche unha presión espectacular porque había que coller as ervas antes de que se metera o sol, ti xa estabas decidindo a quen ir cambiarlle a cancela de sitio. Sí. E claro, somos da mesma idade e non ten nada que ver o que facíamos unha e outra esa víspera de San Xoán. Sí, no. No, digo que esta vivencia das cidades é global, é dicir, tanto ten estar na praia do Orzán en Coruña, que en Panxón, en Vigo, es el mismo botellón, las bolsas tiradas al día siguiente, é terrible. Sí, no, e incluso eu son de Pontevedra, pero vivo aquí en Vigo, incluso aquí na Florida, non? Donde vivo eu, nesta zona, xa non é o mesmo a celebración de San Xoán que se vas, por exemplo, a uns kilómetros aí a Matamá ou por aí, non? Quero dicir, cambia moito, non? E é certo que todos eses ritos, tradicións e tal, todo o que hai asociado a San Xoán foi desaparecendo xa un pouquiño, non? Tamén quería, preguntarvos xa no que no tocante o libro, eso, como surdiu a idea, quero dicir, como vos lanzastes a sacar un libro, este libro sobre as ervas de San Xoán, porque claro, non é sacar un libro non é como decir, bueno, por mañá saco un libro, non, quero dicir, ten un proceso todo, entón, como foi todo isto? Pois mira, como che decía, eu vin a vivir ao Grove e unha vez, pois foi a través de Facebook, porque, bueno, a través dunha xente que coñece Silvia, pois puxo así un anuncio de hoxe vamos a recoller ervas e tuve a sorte de ir e aparecer eu sola e así nos coñecemos e aparte ese día Silvia tiña preparadas ademais unhas galletas que fixera con Romeu e non sei que e botamos a tarde de parola e desto fai, non sei, 6 ou 7 anos ou así. E a idea do libro non foi directa, aínda botamos un par de anos indo a polas ervas e eu sempre, porque eu, claro, eu montei unha editora hai 10 anos, entón todo o que me pasa na vida o convirto, pensolle potencial de libro ou non, non? Pero supoño que o que facemos os editores. Sí. É dicir, coñezo a unha persona, que historia, hai que escribir unha novela, pero bueno, do proxecto á realidade, pois pasan moitos anos e hai moitos proxectos que morren polo camiño, eso é así. E co libro de Silvia, cada vez que nos veíamos, hai que facer un libro, hai que facer... E eu animaba a Silvia a ir. Dice, tú vai escribindo. E un ano, pois que se deron as circunstancias de que apareceu unha persona por aquí que maquetaba e tal, e bueno, e que a min me pillou con ganas milagrosamente, porque eu son profesora de secundaria tamén e en xuño, pois ganas cero, pero ese ano debeu ser o milagro de San Xoán. E colleunos con ganas e tiramos pa diante. Aparte, a idea non era facer un libro en ningún momento, era facer un caderniño, un poñer por escrito, pois, ordenar os coñecementos de Silvia. E, de feito, o libro saiu en forma de caderno e esa é a súa función. Pero o bonito foi que, dende que o sacamos, vimos que realmente había unha necesidade moi grande de poñer isto por escrito, porque sí que é un libro que está, pois, tendo moito éxito, moi ben recibido pola xente, con moito cariño. Bueno, tamén o fixemos con moito cariño, pero sí, se transmite. E que, ademais, o que comentas ti, o libro, que é necesario, é así, porque en todo este proceso que houbo de perda, non, de tradicións e tal, se pasamos en 40 anos, eu non digo máis, 40, 50, como moitísimo, de que fose algo, de feito, se falamos coa xente maior, non, elas saben, especialmente as mulleres, que plantas son, que significa, para que sirven e tal, a que a día de hoxe unha parte importante da sociedade non nin faga o rito, nin saiba que significa, nin saiba identificar unha planta, quer decir, é como que nun espacio de tempo moi corto houve un cambio radical, non? Entón, eu creo que o libro, non?
pode ser tamén moi útil para xente que non, bueno, que non sabe e que non o viviu, pero que se quere iniciar. Sí, é dicir, a palabra escrita o único que teña que perdura, non? Entón, o único que podemos facer frente bueno, ao desleixo do goberno e o abandono total da nosa xente maior, que cada vez que morre unha persoa maior é unha peor que se caera a Catedral de Santiago a cachos, digo xo, porque eu viví unha época en Lugo, na montaña, e escoitar falar a xente todo o que se poida facer de recollida e de fixar por escrito, pois é necesario. E bueno, eu desde o meu oficio, que tentar preservar e poñer isto por escrito, pois é o que nos queda, por desgracia, porque o bonito sería reivindicar a tradición oral, porque é a tradición oral, escoitar a lingua, que eso pervivira, non? Pero claro, Pero, de todas maneiras, aínda así, eu vivino de tradición oral, tamén era o que lle comentaba a Laura, comentei moitas veces, que non pasaron tantos anos, pero a miña infancia estaba rodeada, había casa dos abuelos, donde ibas e había abuelos, bisabuelos, había que escoitalos, ibas con eles á horta, cando ibas che falaban, ai, botelle fento á cesta para botar as patacas antes, ou... É dicir, había un respeto, pero había tamén unha experiencia que eles che contaban día sí e día tamén. Agora, na mitad das casas tampouco hai abuelos. Claro. Os nenos non están acostumbrados a ter esa referencia de abo neto, a que o abo lle conte, e claro, cada vez máis se vai perdendo esa conexión coa natureza que sí que tiñan os nosos abuelos e os nosos bisabuelos, cousa que nos agora, bueno, a vista está que as ervas de San Xoán agora cómpranse, a maioría dos sitios, xa non se van nin a buscar. Entón xa non tes esa transmisión oral, ni moito menos, é dicir, ti botalas en auga, pero non sabes nin o porqué, nin por que se botaba esa, ti sabes que ese día hai que botalas e punto. E é unha pena porque non hai tanto tempo, pero sí que vemos un decaimento grande, moi grande. Sí, non é o que diste, coa falta da xente vella, perdes aí un tesouro, non? Eu lembro, miñas avoas ainda viven, seguen a facelo, pero eu lembrome cando era pequeno que sempre o de lavar a cara o día seguinte eu non quería, sempre me enfadaba e tal, claro, agora cando colles máis conciencia, daste conta de, ostra, isto facíamolo así, isto tal, non? E sí que é certo que perdes moito. Eu quería preguntarvos sobre o libro, quero dicir, se é un libro máis de corpo teórico para, digamos, pois aprender, ou é un libro que poida escoller e dicir, pois mira, vou no comprar mañá e o venres pola mañá bótome ao monte co libro para que me bote unha man a apañar. Podería servir para iso? Perfectamente. Vouche explicar a estrutura do seu libro. Me alegra que me hagas esa pregunta. Mira, o caderniño está estruturado en base... Eu sempre tiña esta dúbida, non? De ir e non saber e tal. Entón, o que fixemos co libro foi estruturalo dunha forma moi sinxela, dedicándolle un pequeno capítulo. Bueno, primeiro a que é o cacho, que é como se chama aquí no Grove a ese conxunto de auga con ervas, e cada erviña ten a foto para recoñecela facilmente, o seu debuxo botánico máis do estilo dos tratados botánicos que se facían no século XIX e un debuxiño que fixo Silvia, que tamén debuxa moi bonito, fai unhas acuarelas. E con cada planta falase un pouco do porqué desa planta, os seus usos e algúns refráns, frases ou cousas recollidas bonitas, de forma que en moi pouquiñas páxinas tes clarísimo as follas que van. E tamén hai como un apéndice no que se explican outras follas que tamén poderían ir, porque unha da cousa bonita das ervas de San Xoán é que non é unha receta única que haxa que seguir como un dogma que se non lo haces te cae un rollo encima e te mueres, non. Cada casa, pois como as receitas de cociña, cada casa pois ten os seus truquiños, ou varía un pouco, ou cada rexión, cada zona, tamén en función da flora que teñan. E ao final do libro tamén aparecen as notas para facer o teu cacho. Eso quere dicir, para potenciar o que falábamos da tradición oral, para forzar a quen teña este libro a recoller na súa zona o que fan as persoas maiores ou o que facían, e apuntalo e facer este libro un pouco propio, non? Pero xa vedes o grosor do libriño que o podes coller, levar ao monte, e nada, e pois é tal cual un caderno de campo no que tamén podes poñer as túas anotacións. E é que ese é o tesouro de San Xoán, ese tempo que pasas coa xente querida indo ao monte, coa xente querida lavando a cara, e cando lavas a cara acordaste da túa nai, da túa avoa, esa é a maxa.
spoiler alert, as ervas non che van facer nada, ahora quero decir que o bonito caso é... a Laura, as ervas fano todo. O bonito é o simbólico. É urbanita ela. Cheira moi ben. Fano que hai que ter fe, Borxa, di que sí. Hai que ter fe na tradición, na identidade e cada un que crea no que queira creer, pero bueno, por supuesto que sí, maravilloso e funciona muchísimo, pero realmente o valioso é a tradición e o que nos une coas nosas orixes e coa nosa identidade. Eu lembrome que tamén dicían que era vou pasalas especialmente pola frente polos grans. O sea, que tamén... É que di o refrán que as ervas de San Xoán limpan a cara de grans, pero o refrán é por algo, e a maioría das ervas que lle botamos son ervas antisépticas, incluso vulnerarias, emolientes, que son moi boas para a pel. Entonces, hai incluso cremas que ao final os principios activos son das plantas que llevamos a botar o noso cacho. Entonces, eu que lle digo sempre a Laura, aquí neste libro que quixamos facer foi, esta erva se lle bota, pero por qué? As aboas moitas veces non sabían dicirche por qué. Pero, por exemplo, no caso do cacho, que sí que hai que decir que cada cacho é distinto, é dicir, eu vivo aquí e miña tía que vivía a 100 metros, que era do outro pueblo, botáballe outras. Hai unhas 7 que son básicas, pero son básicas por ser espantademos e espantabruxos por excelencia. 7 porque 7 é un número máxico. Pero despois esas páxinas que deixamos libres no caderno son un pouquiño para o que di Laura, para que te comuniques cos teus maiores, que son os que seguramente facían estas cousas, e o deixes apuntado, en plan, pois meu avó lle botaba a maiores fiuncho, lle botaba a maiores malva rosa, ou menta, ou que fora. Entón, facelo un libro pois propio e levadeiro. Isto non era un tratado de botánica al uso como as guías que tiña que estudiar eu, no, de nome científico, non. Este é un libro para que poidan levar os avós, os pais e os nenos, deso se trataba. E antes xa de entrar, nas ervas, no proceso e todo iso, eu quería facervos dúas preguntas. O primeiro é, como foi esta ser a acollida do libro e, por outra parte, se hoxe a noite, mañá, ou que sexa, queremos, ou fora de San Xoán incluso, mercalo por internet ou nunha librería aquí en Vigo, Coruña, Compostela, como podemos facer para compralo? Onde podemos ir? Bueno, a ver, polo comezo, o libro que ten 3 anos xa, este é o terceiro, verán. Ademais, presentámolo xusto o día de San Xoán de 2021. E desde aquela, pois, é unha viaxe moi bonita, xa se reimprimiu varias veces, e bueno, a verdad que nos dá moitas satisfaccións porque bueno, a xente a verdad que o agradece e o disfruta un montón. E o tema de conseguir o libro, Patas de Peixe, esta editora defende sempre a librería de barrio, porque a librería de barrio é como a farmacia. Tú vas á libreira e lle dices, mira, ponme un libro aquí para el desamor, e se é unha libreira de verdade, o libreiro sempre che vai a receitar unha lectura que che console, non? Entón, en calquera librería, eles piden polo libro das ervas de San Xoán, de Silvia Domínguez, e a través da rede de distribuidoras e demais, sí que potenciamos, aproveitamos aquí para meter a cuña, defender a figura da librería de barrio, porque é moi importante. Todo que poidamos comprar nas nosas pequenas tendas de barrio van a manter a diversidade dos nosos barrios, dos pequenos locais e farán a nosa vida máis agradable nas cidades, esas tan horrorosas das que falamos antes. Pois nada, eu animar a xente a que estes días antes de San Xoán que merque o libro, pregunte na librería da zona, a xente que nos está a escoitar agora, os meses seguintes no podcast, na canle de YouTube, porque esta conversa vai quedar subida mañá en YouTube, no iVoox, no Spotify, entón vai haber xente escoitando nos próximos meses, pois para esa xente que estades no futuro, dicirvos que podedes compralo tamén fora do San Xoán. E eu quería entrar eso agora, pois xa na cuestión das ervas de San Xoán, non? O primeiro, é unha persoa que nos está a escoitar agora, quere ir mañá ou o venres a apañar as ervas. Que precisa? Que é o material fundamental que precisa para botarse o monte a apañar as ervas? O primeiro.
O primeiro ganas é ti tú. Ese é o primeiro, porque como vayas desganado, isto é como calquer cousa. É dicir, hai que ir cas ganas. Eu de pequeno igual non iba cas ganas que iba a miña aboa, porque ela iba a café de que había que recoller, que eu iba por ir, en plan, vale, teño que ir coa abuela e punto. Pero cando vas, é importante levar para recoller as ervas unha cestiña de mimbre ou de tela, pero sempre para que non fermenten. Dadevos conta que vamos a coller ervas e as vamos a botar unhas encima doutras e como faga calor e un pouco de humidade van a fermentar. Entón, que as ervas vayan na súa cestiña. Tamén é importante levar unha tesoira, moi importante, porque xa se ve que cando é, por exemplo, de coller a xesta é unha erva que non rompe ben, e a xente xa cando vai coller a xesta o 30 de abril esgaza todo. E tamén é importante que, aparte de levar a tesoira, coller soamento que nos fai falta. Non fai falta... O hipérico, por exemplo, é unha planta que se dá solo no solsticio de verán, ou a carrasquilla é unha planta que é moi complicada vela polos incendios que arrasa con ela. Entón, se vamos 100 personas ao monte e quitamos camán e collemos todo para o ano, non vamos a ter. Entón, hai que respetar un pouquiño o que vamos a coller, vale? Que sea simbólico para facer unha auga. Non fai falta que fagamos 20 litros de auga, é dicir, con un caldeiriño para lavar a cara e autobendecirnos, xa está. E outra cousa que é moi importante é levar unha bolsa de plástico, porque parece que non, pero sempre vamos a topar basura no monte, ou por onde vayamos, por hai basura a lá onde imos. Entón, é moi importante tamén levar a bolsa de plástico. E é un principio, é o mínimo que hai que levar para botarse ao monte. Logo, por exemplo, xa as ervas, unha persoa que di, bueno, pues, estou convencida, mañá vou ao venres, vou a polas ervas. Xa teño todo o material, pero agora que ervas ten que coller, porque claro, temos ata, eu creo que eran ata 40 tipos de ervas distintas, non? Sí. E hai nas aromáticas, medicinais, ou seja, pero en principio que ervas poderían ser as máis accesibles ou cales pode coller? O máis importante, Borja, é que as vayas a coller antes de que se meta o sol. Date conta que, ao final, este noite máxica é máxica porque se alinea unha serie de consecuencias que se mete o sol veñen as bruxas e os males e os demos, entonces hai que collelas antes, vai ser a noite máis curta, por iso encendemos as fogueiras para axudarlle a ese sol a que se manteña máis tempo, é dicir, son todos os rituais por e para a natureza. Entonces, o ritual di que hai que coller as ervas antes de que se meta o sol. Entonces, hai que salir ou pola mañá ou pola tarde. Sería bo que non chovera ese día, porque se chove, as plantas que teñen compostos volátiles despois non cheirarían adecuadamente. Entonces, é bo que nin moito sol, nin que chova. É dicir, unha vez que pasa a media mañán é a mellor hora para ir a buscar as plantas. Vale, e despois o que che comentaba antes, hai hasta 40, 50 as que sexan, pero as que se lle botan ao cacho e as 7 máxicas serían 7 plantas que son medicinais, 7 plantas que en teoría teñen un cheiro que che pode ser agradable ou non, aí xa vai a cuestión de gustos, e o máis importante, que sea repudio contra o mal, contra os malignos ou contra as bruxas que poidan vir esa noite. E 7, por que o 7? O 7 porque era un número máxico. Dadevos conta que isto é un rito pagano, precristiano, e que cando chegou o cristianismo, que fixo? Como non pudo quitalo, apoderouse del, como a maioría dos ritos. Entón, ides a ver que cando se collen as ervas, cando se fai o cacho, vai haber mesturanza de cousas paganas con mesturanza de cousas... En xeral, os galegos de por sí somos moito eso de cristianismo, en plan, ai, meu Deus, non sei que non sei quanto, pero ao mesmo tempo levamos unha figa ou levamos as padas dos cornaboi ou desa mesturanza, vale? Entón, as 7 básicas que che comentaba antes, a primeira, que vos fixen aquí para non ir a escoller hoxe, porque se acercaba o día... Vale, esta é a erva de San Xoán ou hipérico. O hipérico perforatum. É moi importante dicir o nome científico, porque o nome científico da planta é como o DNI.
porque a ti podenche chamar Borja, Borxa, Borxita, é dicir, aquí en Galicia ti vaste 20 metros á redonda e a mesma planta chamaronlle de 4 maneiras distintas. Entonces, esta planta que é o Hipérico perforatum vaise dar alrededor das semanas do solsticio de verán, florece, e ten unhas pequenas boliñas cheas de aceite que se maceran, é dicir, se ti maceras estas follas, estas floriñas en aceite, o que dá isto, mirade, vedes? Un aceite roxo, roxo, vermello, vermello, vermello. Vale, pois este hipérico acabouselle chamando planta de San Xoán porque San Xoán foi decapitado. Entonces representaba a sangre de San Xoán. Aí vedes como a iglesia dixo, planta principal, chamaban hipérico, tal, no, vai a ser denominada San Xoán, porque ademais é a macero, que da roxa, entón xa foron collendo aí metafóricamente moitas cousas para que fora esa planta, ademais de que florece na época da festividade de San Xoán. Tamén cabe destacar desta planta que era utilizada xa dende o medievo, chamabanlle fuga demonium, e colgaban nas zonas onde había nenos para que non lle entrara o demo. Despois, se te pos a mirar todas as propiedades medicinales, aí ven o de espantar o demo. Todo ten a súa lógica. Era espantademos, pero por qué? Porque é unha planta que se utiliza como antidepresivo leve. Vale? Cando a xente se encontraba mal, deprimida, non sabían que explicación darlle, era porque tiñas algún mal dentro. Dicía, colleuche un mal de ollo ou tes un mal dentro. E esta planta era chamada planta do optimismo. Por iso se tomaban infusión cando un estaba mal. E ademais este aceite é buenísimo, aceite ou agua, ou incluso cando se maceraban alcohol, para llagas. E a agua de hipérico é a que din a agua de San Xoán é boa para os grans. Este é antiséptica. Entón, esta sería unha boa planta para a pel. Esta sería a primeira. A segunda... Vin por aquí, para obter esa cor do oleato hai que deixalo ao sol e sereno, senón non solta ben a hipericina. E hai que ter cuidado ou usalo tópicamente, vamos a ver, porque crea fotosensibilidade. Claro, tampouco hai que abusar da infusión porque está vencellado con brotes psicóticos segundo últimas investigacións. No, mira, o que noi sí, non digo xa ti en plan. Todo o que vayamos a falar aquí, que me olvidei dicilo ao principio, todas as propiedades medicinais, a dosis está, o veneno está na dosis, como decía Galeno, todas as plantas que vamos a falar aquí, en maior ou menor medida son medicinais, pero non podemos tomarlas así á lixeira. O que di esa rapaza de que o hipérico non se debe tomar nunca sin unha consulta médica, porque incluso se estás tomando algo a maiores e é raro que a xente non toma algún tipo de medicamento, pode solapar o efecto ou pode facelo maior. Entón, nunca se debe de tomar ningún tipo de infusión ou de erva polo que che diga o veciño ou isto vaime ben a min, porque cada un estamos tomando as nosas cousas, o noso metabolismo é distinto e vamos a actuar distinto. Entón, non tomar. Eu vou dicir as propiedades medicinales de cada unha, pero non para que a xente as toma así á lixeira e de repente se poña a tomar hipérico. E eu, perdona Silvia, como editora, teño que decir que Patas de Peixe editora non se responsabiliza de que a xente se tome por aí. Non somos antropólogas, quero decir, nos gusta a tradición, mantela e demais. É dicir, cada un despois que non ande comendo cousas por aí do monte, porque es que... Sí, despois pasan as cousas que pasan, non todo o monte é orégano. E o aceite, ten razón que cando se bota, debe de ser cando non, buenas noites ou así, cando non haxa sol, vale? Eu non abuso del, porque se te la pel grasa, un aceite de hipérico tampouco me vai a mellorar moito. Pero sí que sepades que antiguamente si se utilizaban, pero que antiguamente, cando estou falando de que se utilizaban e se facían infusións, claro que se utilizaban, porque senón se tiñan outros remedios a man. É dicir, e xa non vos estou falando do medievo, que non estamos falando do século XV ou antes, estamos falando que na época de meus pais, a min, cando doblaba un dedo, ou se me salía, que se chamaba escordar, ou chamase esguince, pero era escordar un dedo, a min levábame o arranxador, o curandeiro, que era un señoriño que viña ali, que mollaba as mans nestes potingues e che poñía o dedo no seu sitio.
Entón, non estamos falando de tan atrás de non utilizar isto. Pero como bióloga de base que son, non debes utilizar nada desto así á lixeira. Podes producir dermatitis, úlceras ou darche unha diarrea, entonces, a ver, un pouquinho de sentido común, vale? Sí, o que diste non é de tanto antes que iba eu hai 18, 20 anos o curandeiro, polos pés, por lesións ou cousas así, aparte aí por Pontevedra, por Pollo e por esa zona había moitos. Quero dicir, era algo moi recente, non? Non te levaban ao médico. Eu non me considero tan ou as dúas cousas. Agora, cando lle digo, non me levaban ao médico, digo, como? Pois non, o normal era que te levaran, ser algo muscular ou esquelético, levaban todo arranxado. Ou as ervas estas que eran en auga fervendo, que che poñían logo. Plasmas, que te os poñían e despois te vendaban. Sí, pois efectivamente. E iso é deste século ainda se facía moito. Eu, polo menos, eu teño 36 anos e facía. Cantos tes? 36. Sí, bueno, aí andamos, 36, 40, sí. Pero eu, por exemplo, desde que faleceu este señor, eu non conozco outro curandeiro na zona. Imagino que agora tamén... Eu creo que agora xa desapareceron. Eu creo que desapareceron un pouco, sí. Porque iso tamén era tradición oral, porque eu recordo que o señor que me atendía a min tampouco sabía ler ni escribir, entonces o que sabía era porque lle contara a seu pai, que seu avó tamén era todo tradición oral. É dicir, ele tocaba e tal, pero era todo de estar ali dende pequeno vendo a seu pai e a seu avó. E tamén está o componente de fe, non sei se chamarlle placebo, estou hoxe moi pouco creída destas cousas, estou moi científica. Os dedos tillos todos postos no seu sitio. Pero quero dicir que me parece moi importante, hai algunhas destas cousas que mal non fan, e eu creo que facelo a maiores tamén que tamén se dá un punto de fe, de confianza, non sei, de cousas. Sí. A ver, o de lavarse a cara coa auga de San Xoán e penses que sea bendecida por San Xoán ou que sea bendecida polo orballo, eso non che vai facer mal. Pero non te poñas a tomar todo o que topes polo monte porque non te vas poder tomar. Claro. Sí. Cada un utiliza a súa inteligencia. Sobre as ervas, ensinastes aí a erva de San Xoán, foi? Sí, cales máis tes? Din por aquí unha persoa que ela leva facendo o cacho e na súa zona non atopan hipérico. E que o hipérico é unha desas plantas, como que dicía antes, que non fai falta coller os 4 pés da planta que se topen. Colle solo, mira, o hipérico sale o talo, non? Despois ten as folliñas e as flores. Estou indo ao revés, así. Vale, con que collas unha florescencia, é dicir, un trociño, chega, pero é que, claro, o ano pasado era o que dicía a Laura, vin xente cortando a planta xa dende o talo. Entonces, se xa de por sí está todo queimado, os montes están pobres, porque están moi pobres, cheos de eucaliptos, cheos de... Bueno, e por exemplo, agora que as eleccións municipais chamanlle ervas malas, non? Que son estas ervas que nacen nas beiras, que non son ervas malas, e botamos aí sulfato e queimamos con todo, que é ilegal además, e aquí se sigue usando nas beiras das autopistas e tal. Entón, pois, é terrible, porque hai zonas nas que están totalmente esquilmadas, porque temos a terra queimada, eso tamén hai que reivindicalo. Sí. Eu, por exemplo, o hipérico este ano, para conseguilo, sei onde está, pero sei onde está, lo sinto moito, pero non lle vou dicir a ninguén onde está, porque só vin 3 plantiñas, eu hei de ir coller un trociño e pretendo que para o ano pois tiña máis, e se yo digo á xente, pois me vai a cortar a planta de pé e non quero que me corte inteira. Entonces, claro, aparte o que che decía, este ano de todas formas o hipérico estuvo florecendo en maio, pero bueno, despois que nos digan o do cambio climático, o tempo tamén está un pouco como está, entonces fai calor moito antes, as plantas florecen antes, pero realmente esta planta só vai a florecer unhas semanas antes e unhas despois de San Xoán. Entonces, se as atopas e as esquilmas, por o ano non vamos a ter máis. Está claro, sí. Pero bueno, hai outro. A seguinte que é o fiuncho, está aí tamén en todas as cunetas, por todos os sitios. Ademais, é unha planta moi usada aquí en Galicia para aromatizar as castañas cocidas. Non sei se pola vosa zona, pero na miña zona
a castaña cocida, méteselle fiuncho, o fiuncho é carminativo e digestivo, por eso se lle mete, é dicir, para que faga a digestión menos pesadas, pero se lle bota o cacho, que era o que falábamos antes, que función ten esta de tradición de espantademos? Pois era unha planta que facía esa infusión e cando os rapaces ou os animais tiñan os ollos se puraban, que se na miña zona dice sepurar, cando botaban pus, é dicir, tiña algunha infección, limpiábase os ollos co fiuncho. Daí que di o refrán, ciollo solene menciña para os teus ollos. Entón, cando se lle bota o cacho, é porque sirve para o mal de ollo. Vale? Ten esa representación de limpa os ollos, pois para o mal de ollo. Tamén é unha planta que utilizaban os maiores, dicíanme como que a pasta de dentes non era o que máis estilaba nas casas. Se topabas as sementes antes de que caíran, gardábalas, despois, cando che cheiraba o lento ou pasaban días que son o que comeras, o que facías era morder as sementes do fiuncho para ter bo alento. Era un colutorio natural. Sí. Que máis temos aí, entón? Despois temos a Herba Luisa. Esta é maravillosa. Eu creo que, polo menos na miña zona, non había unha casa que non tuvera nunha esquina Herba Luisa e noutra esquina Romeo. É que moitas pódense sacar das... Bueno, a xente sempre moitas as sacaba das propias fincas, non tiña que ir ao monte. É que, por que as quitaba das propias fincas? Porque as utilizaba e as necesitaba. Claro. É dicir, non quería ir ao monte buscalas, quería telas na horta porque sabía que eran medicinales e que lle valían durante todo o ano. Eu, meu abuelo, e recordo sempre, a súa infusión de despois de comer era Herba Luisa. Eu recordo meus pais, cando fixeron a casa, que o primeiro que plantaron foi ali un Herba Luisa. Meu pai sigue secando Herba Luisa. E cando tuven exámenes, pois nervios do estómago que che dan, Herba Luisa. E falas que a xente maior e as mulleres cando iban ás festas e ás romerías, como dicía unha señora, pasabas toda a semana no campo, pero despois non te duchabas. E se había a festa do Carmo, ou había a festa de non sei que ibas, pero cheirabas daquela maneira. Entón, o que se facía era coller unha presadiña de Herba Luisa, machucábala, que ten un cheiro maravilloso a quen lle guste, claro, pero cheira como a limonao, entón metíala dentro da roupiña interior, entonces movíaste e aquilo cheiraba un pouquiño xeitoso. E era o que me decía unha señora, dicíame, co refrán que di Herba Luisa con este bocheiro, traime un homiño que sea casadeiro. É dicir, que Herba Luisa, además de tomala e de que fora medicinal, é dicir, para o estómago, para a tripa, utilizábase tamén como desodorante. Claro. Por iso se bota no cacho, é a erva dos amoríos. Sí. Vale, pois hai que botala no cacho tamén. Esta sí é unha erva na que eu podría poñer a cabeza no picadero e poder dicir que podedes tomar unha infusión tranquilamente, a non ser que teñas algún problema ulceroso, Crohn, colon irritable, algo que xa vai a nivel intestinal. Sí. Pero esta é unha erva que, ademais, incluso para facer centriños na casa, cheira maravillosamente. Eu creo que a Herba Luisa, eu na miña horta volvo a ter Herba Luisa e Romeo, pero nas casas das aldeas estaba sempre porque se utilizabas de continuo. Sí. Estou facendo un repaso mental. Quédanos algún aí por ver? Mira, quédanos outra mítica e típica que está máxica por natureza, que é a xesta. Pero é que a xesta é máxica, xa o sabemos, a que 1 de maio tens que ter a xesta nas casas, nos coches, nas coches, para non andar mallado todo o ano. Pero a xesta tamén é medicinal, que se utilizaba para diminuir a presión arterial, pero é tóxica. Eu non faría ningún potingue con ela tampouco en casa, vale? E a xesta o que se facía antiguamente eran escobas pequerrechiñas, que me dicía meu pai así pequenas, para limpiar os fornos onde se cocía o pan, e despois tamén para as zonas de cortes e tal, o que se facían en escobas grandes. Con xesta e co deso, pois se barría. Daí ven que toda a porquería ou todos os males, se foran na casa, foran no forno, se barrían de dentro para fora. Entón, a nosa xestiña o que vai facer é barrer calquer mal que este no cacho. Entón, hai que botarlle un trozo de xesta. De feito, eu non sei se era xesta, agora igual me equivoco, pero tenme contado algunha xente
polos traballos estes publicacións Orgullo Galego que poñen en riba do cacho como en forma de cruz para que o demo non meta o cu, ese tipo de cousas. Eso poxo a silveira. Ten que ser algo que pinche. Sí, pode ser. Na miña zona era un trozo de silva ou enrollaba a silveira ou unha cruz con 2 pedazos de toxo. Aquí ven o misticismo, en teoría, para que o demo non caje dentro e non faga de maldades. Realmente o que me di miña nai é que deixaba o cacho fora é para que non viñera ningún animal, nin a beber, nin a fazer chipis de ali. É dicir, que lle picara un pouco. Pero aí volves a ver ese paganismo, esa mestura. É dicir, a forma da cruz encima, nun rito pagano, quero dicir, todo vai mesturado. Mesturado, sí. Que máis tedes por aí? Temos o fento. Fentos en Galicia hai mogollón. Entonces igual non damos topado o fento macho. Dice que hai que botar o fento macho, porque o fento macho é máis complicado de atopar. É un fento que vamos a atopar en zonas donde haxa, por exemplo, lavadoiros, aquí na zona do Grove onde está o lavadoiro onde está, en donde haxa regatos, ou os típicos perfis de terra que estén moi húmedos, porque o que vamos a atopar debaixo dos piñeiros é o Piridium equilineum, que é o fento común, que levanta un tal en os frondes. Este directamente vai desde o rizoma. É dicir, tiría o rizoma aí e salen uns frondes moi grandes. Diferenciase do fento femia, por se lle déramos a volta, os soros, onde ten as esporas son redondiños. O fento femia teno como medias lunas, vale? O fento macho dice que florece na... Que nace... Sí, nace directamente, vedes? Non sei, aquí, do rizoma. Non sale o talo como o fento común e despois salen os frondes, vale? Sale directamente de aí. E o fento macho dice que na noite de San Xoán florece. É imposible. En todas as charlas que dou, digo, se algunha vez vendes un fento florecer, avisádeme, porque iso ten que ser maxia, por iso unha evolución xa. Porque ten esporas, entón non é imposible que florezca. Aínda así, o fento, dadevos conta que a nivel Galicia, o fento xunto co toxo era unha maneira de estrar as cortes e facerlle a cama ao jando, e era unha maneira de protexer o jando, que ao final, o jando, as colleitas, a pesca era o que o ser humano quería que ter durante esta época e durante o resto do ano. Entón, o fento era moi utilizado, por exemplo, aquí na zona do Grove, dicíamos unha señora que para protexer o peixe na patela, poñíaselle unha cama de fento e o peixe encima, non se poñía directamente na patela. E na miña zona, cando ibas a por patacas ou que fora, nas cestas, o que facías era botar fento, é dicir, non botabas directamente o afroito ou que fora na cesta, porque que a propia, daquelas cestas eran de bimbias, a propio bimbieiro podía che fastidiar a froita, entón é protector, e a nivel protexe o gando, protexe as colleitas, entón hai que botarlle un pouquiño ao cacho para que nos protexa, vale? Ademais, a nivel medicinal, é outro tóxico, altamente tóxico como a xesta, pero se utilizaba antiguamente contra os parásitos intestinais, é dicir, que tamén nos protexía a nos de parásitos. Entón, hai que botarlles un pouquiño de fento macho. E quedanos dúas. Sí. Sigo? Dalle. Vale. Entón, temos a malva. A malva, si é outra desas plantas máxicas de refraneiro popular de cunha horta e un malvar hai menciñas por un fogar, así que imaginadevos, ou cun pozo e un malvar hai menciñas por un fogar, ou son a botica do lugar. Entón, eses refráns xa nos indican que esta planta valía para todo. É dicir, a nivel infusión ou incluso comestible son os pétalos da flor e as follas, pero que despois podría tomarse internamente, problemas digestivos, problemas de estreñimiento, vale? E a nivel externo servía como emoliente para as durezas da pel, e aí ven que se lle bota o cacho. Cando ti viñas das fincas, esta está sempre nas cunetas, e cando viñas das fincas de estar cavando todo o día, o que traías era as mans cheas de durezas. Entón, o que facías era, ou polo menos na miña zona, no regato que pasa por donde as fincas, que sempre había un regato, metíalo a lejoña, para que a madeira, non sei se na vosa zona,
pero a madeira hincha para que non se movera. As primeiras lejonadas métense nos regatos ou nun pilón para que a madeira hinche. Entón, eu recordo ir ás fincas, estar ali a lejoñas, e cando se volvía, lavábanse as mans no regato, lava as mans. Bueno, os rapaces xa nos bañaban no río, cunha pastilla de lagarto, que non ibas así chea de mierda para casa, entón xa ibas refrescada con aquela auga. Pero despois o que se facía era, con esta planta, era machucala na man e movela ben, porque claro, é moliente, entón abranda as durezas da pel. Entón ti vas como se botaras unha crema hiperhidratante, vale? Entón, bótase o noso cacho para que diminúa o carácter ácido das persoas, é dicir, que nos faga de moliente, é dicir, que durante o ano nos baixe esa acidez ou esa amargura que poidamos ter. E xa por último, a sétima sería outra comparada coa Herba Luisa, que é o romeo. Que tamén, no romeo podes escribir un libro inteiro e o romeo é hiperutilizado, polo menos na miña zona. As casas era Herba Luisa nunha esquina, o romeo na outra. Romeo, por qué? Porque o romeo, por exemplo, os curandeiros, ahora vendes alcohol do romeo en todos lados, porque é antiséptico, é buenísimo para o reuma, para a artritis e todas estas cousas. Pero antiguamente o alcohol non era algo que se tivese en moitas casas. Entón, o que se utilizaba era a caña blanca. Destilábase, o que se facía era metías o romeo, filtrábase, o que tiñas era un alcohol de romeo, pero feito cunha caña que tería uns 40 graus. Entón, o que se facía era, despois de vir do campo ou do monte, era pasarte polas mans ou incluso se che duñía o riñón ese alcohol de romeo, porque eso é antirreumático e o bo pos músculos. A maiores, facíanse, como me dicía ali unha señora, potingues xunto con ortiga para o cabelo. Daba brillo, evitaba que caíra, era anticaspa. E a maiores, os días que te sentías un pouco apático, tomabas unha pequena infusión. Estamos na mesma. Unha cousa é que tiñas o corpo habituado, imagínate, ao café, te tomes unha infusión de romeo, non che faga nada, e outra que tomes unha infusión de romeo e che pasa como unha amiga que andaba na llama. Parecía que había tomado é que é estimulante, vale? O romeo estimula, vale? Din os antigos e din a tradición que dá clarividencia. Entón, eu, por exemplo, cando estudiaba, un pouquiño de aceite de romeo nas muñecas e aquí, é como que te desperta, vale? Estimula, así como a lavanda relaxa, pois o romeo estimula. Entón, é purificador. Miña tía, por exemplo, o que facía na casa era, cando a casa está cargada de enfermidades ou algún animal se pon mal, ou o que fai é queimar romero. Eu creo que é por esa clarividencia, por esa estimulación que dá. Eu recordo, poñémolo no libro, recordo que eu son moito de tradicións, en difuntos na miña zona aínda se vai aos cementerios, non tanto como antes, pero antes pasabas ali o día no cementerio, nos fomos, non? Non, E recordo que fui embarazada. E o primeiro que me dixo miña tía é: que faz aquí que vas coller o aire? Entón, claro, a mí entrou un pánico tremendo, en plan, me cago en la leche, pero sí, porque as tradicións e as cousas de antes son as de antes. Entón, dixen, ao chegar a casa, lávate con sal e romeo. E tal cual. Dixen, mal non me vai a facer. Metíme na bañeira, sal e romeo. Pero é por eso, é porque purifica, é por esa propiedade que ten de estimulante. Entón, botarlle un pouquinho no noso cacho para que nos purifique. E aí tiríamos as 7 básicas. Aí estarían as 7, pero en realidade hai máis. Eu sí que animo a xente que nos está a ver que merque o seu libro para ver o tema das ervas. A maiores, deixei por aquí debaixo da imaxe artigo que fixemos nós nunha saída con biólogos da Universidade de Vigo, aquí nos Montes de Vigo, no que falamos sobre 11 ou non, máis ervas, pero a maiores, quero dicir, ti falabas 7, non? Pero hai algunhas zonas que collen 9, 11, que son números impares, non? Din, non? Sí, 9, 11 teñen que ser impares, non? O que pasa co do número 7, porque claro, cando me puxen a mirar todo isto, dicía, jova, por que 7 as plantas e por que 7 as fontes?
Porque despois tens que, en teoría, botarlle auga de 7 fontes. Claro, eso iba a preguntar, que xa collimos todos, xa fomos ao monte, xa temos as ervas, cal é Ora, o procedimento agora? Ora, imagínate buscar 7 fontes activas, que Claro, antes, cando eu era máis pequena, meu pai sí, sí, porque había uns lavadoiros activos, aínda que non foran fontes como tal, sí. pero había unha fonte ali donde xogábamos que aquela funcionaba, había uns lavadoiros, entón ibas collendo. Ahora mismo, Bueno, agora tamén din que pode ser dunha fonte, pero que sexa unha fonte máxica, que teña unha carga lendaria, mitolóxica detrás, eu tal, aquí non? no Grove vou á Jatiñeira, que creo que é agua fresquiña, ao final é unha agua que baixa pa un pilón, porque o que Sí, non lle vou botar auga embotellada, eso non, claro. pero se topades auga dunha fonte, pois lóxicamente mellor. Pero como che comentaba antes, o dar 7 fontes e o dar 7 plantas, despois de investigar moito, claro, dime conta que para os paganos o número 7 era un número máxico, pero era máxico porque 7 eran os 7 estrelo, que son a osa maior que vai indicar o norte, 7 eran os astros que coñecían daquela, 7 eran os metais dos alquimistas que coñecían, 7 eran os colores do arcoíris, 7 eran os puntos enerxéticos do corpo, entonces era 7, 7, 7. E despois, cando chegou a Iglesia, dixo por 7 tamén, un número máxico. Entón, volves a unir e dis, anda, pois mira, 7 os pecados capitais, 7 os sacramentos, 7 os anxos de Deus, e volve a ser 7. Pero, se sigues rascando, daste conta que a nivel pagano, que serían os 4 elementos, terra, aire, lume, auga, e os 3 cristianos, que sería a Santísima Trinidade, Pai, Fillo e Espírito Santo, sumas os 4 máis os 3 e volves a ter 7. Entonces, volves a repetir os 7. Daí que 7 fontes, 7 ervas. Por eso o número 7. E xa temos a auga tamén, entón, agora, que hai que facer durante a noite con elas e pola mañá xa. Vale. Durante a noite non, tens que correr antes de que se meta o sol, acórdate. Sí, Antes sí, de sí, que se sí. meta o sol, tes a túa auga no teu cacho, no teu cubo, antes era a palancana, miña abuela utilizaba a palancana, que Sí. pena, a palancana onde se bañaban os rapaces, onde recollía a roupa, aquela palancana valía para todo. Pois aí botaba as ervas, cubría las ca auga, e despois sí, e cando poñía o toxo ou a silveira, para que o demo non fixera das súas, levábala á horta e aí quedaba toda a noite, ao sereo. E aí ven o tema, bendicía o orballo da noite, bendicía Sí. San Xoán, a auga vai a macerar con esas, vais infusionar, vai a macerar. Entón, ao día seguinte, o primeiro que tens que facer cando te levantes é quitarlle o toxo ou a silveira, mirar onde está o oriente, é dicir, cara ao sol, e lavar a cara, porque aí volvemos a ter a nosa tradición pagana. O que veneraba era o sol, porque volvía a estar aí arriba, era o que nos iba a proporcionar sol, claridade, boas colleitas, vale? Entón, ti cando lava a cara mirabas ao sol. E aí xa, cando lava a cara, din que hai que lavala 3 veces, por eso da Santísima Trinidade, pero, por exemplo, na miña zona había quen rezaba, ai, bendice, non sei que, e había quen dicía a frase esta da uguiña bendita de San Xoán, límpame a cara de males e de grans, aí telos grans, dame moita saúde para que a miña vida moitos anos dure. E bendices, e a verdade que cheira que dá gusto, é unha maravilla refrescarse. E a maiores, Borxa, importantísimo, porque a xente se lava e despois tira todo. Está bendita. Se te vira a miña abuela tirar eso, como vas tirar unha agua bendita? E as ervas tampouco se tiran No, despois. Claro, no. eu, por exemplo, da auga, sí que teño escoitado que o que facían antes era dende botarlle por enriba o que sobraba o gando, ata botalo polas hortas tamén, porque é auga bendita, non? E logo co tema do cacho, poñelo nas portas a casa, ata que queimalos no ano seguinte, na seguinte fogueira, ou cousa así, non? Pois sí, basicamente a auga está bendecida, entonces na miña casa todos os animais que andan arredor xa van gatos, cans, o máis cercano xa vai no momento, pero despois se tes animais abaixo o que faz é botalo nas cortes ou botalo na horta, é dicir, o que pretendes é que che bendiga toda a casa cos animais e as colleitas que tes. Despois as plantas o que se fan é podelas colgar, hai que nas colgaba antes no piorno e hasta o ano seguinte
non se queiman, porque vai collendo os males, e na nosa zona o que se fai ves, é como un fumario, como un incienso grande, as plantas, ainda cheira, as plantas están aí prensadas, atábase cun fiuncho, que é o de atar os chourizos, e se en algún momento durante o ano, fiuncho non, churrillo, non sei como chamades vos, chamades de churrillo, é un cordel moi finiño co que se ataban os chourizos, que había en todas as casas na matanza, churrillo. E se durante o ano había moita enfermedad, ou a estancia estaba cargada, ou a vaca se poñía mal, encendías e afumabas a casa, afumaba as cortes, e que é o do ano pasado, este ano ten que ir para o lume. Claro. Porque absorbeu os males de todo o ano, claro. E para a xente que viva na cidade, eu dicirlle tamén que tamén poden facer estas cousas. Nós, por exemplo, na casa, collemos as ervas, témolas aí en forma un pequeniño circuliño, témolas colgadas na porta, agora este ano quemarémolas, e a auga, por exemplo, coas ervas, como temos o tellado, vivimos nun ático a altura da ventana, poñémolas aí fora e ao día seguinte está todo o tellado mollado, corballo, e tamén por enriba. Entón, hai, quero decir, tamén que a xente non pense que por vivir na cidade non pode facer. Podes ter unha planta ou así, botala en da planta ou que sexa. Coa auga, pois, coa auga poden botala por enriba do coche para que non... Poden facerse un último baño, é dicir, te duchas e... Claro. Autobendición, é dicir, no coche, onde sea, ou enchela nunha botelliña e bótalo nun xardín, no que sea. Nunca polo desagüe porque, home, eso é unha tradición na que en teoría estaba bendecida e está... Entonces non é plan. E a vivencia, todo ese tempo que estás esbardallando que facer ca auga cos teus, pois é o tempo vivido, compartido, e eu sempre a favor da narrativa. Claro, e é a maxia deso. Se vou a comprar as plantas, as meto sin saber o porqué, lavo a cara e as tiro na basura... Claro. Pois, non o fagas. E que ademais de todas esas crenzas está o que comenta ela, que tamén é moi interesante porque é unha vivencia que podes facer colectivamente coa túa xente, os teus amigos, a túa familia, compartir, o sea, quero dicir, tamén é unha especie de, digamos, actividade colectiva, non? Podedes sair en grupos ao monte, bueno, quero dicir, tamén hai esas vivencias, non? Que son importantes, que, por certo, non te preguntei antes, en toda Galiza chamanlle cacho ou noutra zona recibe outro nome? Non, recibe varios nomes, polo menos eu xa conocín xente que me decía a que me refería co cacho. O cacho non é máis co cubo ou caldeiro coa auga e as ervas, pero en moitos lugares só lle chaman as ervas de San Xoán. É dicir, poñer as ervas en auga e eu non coñezo, ao mellor che poñen por aí algún outro nome, pero eu na miña zona é o cacho, senón facer as ervas, pero outro nome como tal, así tipo cacho, eu non o coñezo. Non sei se alguén dos que está escoitando que estaría ben sabelo. Sí, comentar eso, a xente, estamos na parte final, pero se queren facer algunha pregunta adiante, e logo, mira, comentan por aquí que o Romeu é un básico dos saumerios da peste. E logo din por aquí tamén, levo... Pode o fento dar alerxia ao contacto coa pel? Tive unha experiencia ao querer apañalo e decidín non botalo. Calquer tipo de planta pode che dar unha dermatitis xa polo tipo de pel que teñas. Pero isto en xeral para todo. Porque somos moito de... A min vaime ben isto, unha crema, calquer cousa. É dicir, eu todos os macerados o fago co aceite de oliva virxen. Pero claro, se tes alerxa algún tipo de aceite de oliva, terá que facer con aceite de almendras. Co aceite de oliva é malo? Non, pero que ti a túa piel reaccionache a ese composto. Entonces, neste caso, eu, por exemplo, estas plantas a mí non me produxen alerxa, pero mira, a miña folla da xudía dame unhas alerxias, pero de morirme, é dicir, acabo cos brazos, é unha folla dunha xudía. Non me pasa nada, é dicir, a hora se me volva a ir, pero como estou en contacto coa xudía, se me pon o corpo donde toque, me salen como uns graniños que a hora desaparecen, non é nada grave, pero iso porque ten algo a folla que a miña pel non, pero non por si produce alerxia, o fento non debería. Din por aquí preparar as ervas, dice moito, facer as ervas ou preparar as ervas, non tens que dicir facer o cacho, nin...
Inda que parece que o de cacho é como que a palabra que se está socializando máis nos últimos anos, pero en moitos sitios din directamente facer as ervas. Facer as ervas ou Eu botar creo que é as... unha palabra, non sei, É co cacho, en non sei, realidad sí. refieres ao cacho, ao Pero é unha capacho, zona daqui do ao cazo. Salnés, Eu nunca non escoitei esa palabra en ningún outro sitio de Galicia e, de feito, asocio solo aquí a esta zona do Salnés. Sí. Vale, entrando na parte final, bueno, xa falamos un pouco sobre o proceso de que ervas, como apañalas, que significado teñen, eso, como vexo que sigue entrando xente, dicirlle que eso, que mañá poden velo novamente esta conversa na nosa canal de YouTube ou no iVoox. Entón, eu quería preguntarvos que papel cumpriron as mulleres históricamente neste proceso das ervas, porque polo menos, e seguramente no vos entornos é así, pero quero dicir, as vivencias sempre era a muller na casa quen o facía, a avoa, a nai, etc. Non? Era quen se encargaba, quen tiña a responsabilidade de todo este proceso. Non sei se é así en todos os sitios, no vosso caso, ou xa varía un pouco, ou como? Eu, no meu caso, as sabedoras menciñeiras e as que iban a recoller as ervas sempre foron mulleres. Sempre. E incluso, sendo pequena, para ir coller as ervas, as aboas chamaban as netas, os netos seguían collendo leña. Eu non recordo vir con meu irmán a coller as ervas, pero si recordo ir con miña irmán, con miña aboa, cabeciña, mulleres, e non recordo, agora sí, agora, por exemplo, os últimos anos, pois xa vexo a homes no monte, pero isto é unha tradición oral de mulleres, vamos, na miña zona 100%. Agora non, os últimos anos non, porque incluso eu teño un neno, e levo, e o que pretendo é que continue. Pero eu penso, cando eu era pequena, e non, mira, meu irmán e meus primos seguían collendo leña para a fogueira e tal, e quen íbamos a polas ervas éramos nós. E as que che explicaban eran as avós. Os avós nunca che explicaban de ervas. Que va. Sí. No, e sí que é certo, eu creo que así en todos os lados sempre foron as mulleres que se encargaron de todo isto, que máis coñecían cada planta, o seu papel, todo iso, non? E agora sí que é certo que, bueno, xa mudou un pouco, como que, por certo, eu quería preguntarvos sobre iso, se pensades que falábamos ao comezo que pasamos nun prazo de 30, 40, 50 anos e ser algo completamente normal en calquera casa a perderse en moitos lados, e, sen embargo, notades que agora hai como un resurdir desto, ou hai interese de volver a recuperalo? Eu creo que sí. Te digo polo que vivides no vos entorno, porque ao final, claro, decir, sacastes un libro, entón, un pouco como percibides. Eu nos últimos anos creo que fogueiras debín ir a 2 ou 3, porque que non quero ir a ese tipo de fogueiras masificadas nas que está unha orquesta tocando e na que ao final é como un festival que vou co botellón a coller unha borrachera. Eso non é... Para iso vou a un festival ou vou a outro tipo de festa. Entón, eu normalmente as fogueiras que se fan no meu arredor desde fai anos non suelo ir, suelo meterme incluso nunha finca que teño, medio sola, a mi bola, para saltar a fogueiriña e iso, pero non me gusta estas masificacións porque non teñen nada que ver, que era o que che dicía antes. Antes recollí, agora casi que a fogueira o fai o concello, por así dicilo. Antes eran os veciños, e ademais, non lle collera a leña ao veciño do lado, que o tiñes na porta. Ora os montes xa están tamén destrozados, nadie lle fai caso, dá igual que collas leña, pero nós era moi raro, porque meu pai ademais deixaba o chimpín a meu irmán, e íbamos collendo leña a destajo. Non pasaban 3 horas e tiñas a 3 veciños na porta, porque teu fillo colleume, decir, a leña era un ben moi preciado, non é como a veña. E cando se facía a fogueira pretendías que fora máis grande que a fogueira dos veciños do lado, porque os veciños viñanche, pero non viñan, como viñan a andar á noite, non eran de moi lonxe tampouco. Entón, tamén o da fogueira, por exemplo, nos botábamos, había que botarlle loureiro que é co que se fuma os chourizos, cando está queimado o loureiro verde, o que fai é chisporretear, e fai un fume que pa qué. O que se pretendía con eso era espantar as bruxas, porque fai un tintineo, un ta.
Despois, lendo moito, estuve mirando que o fume do propio loureiro pode incluso darche alucinacións. Entón, entre o viño tinto, as sardiñas, o fume, noite meiga total. Claro, eu agora penso neso, e penso naquele veciño que quitaba o acordeón ou naquele que quitaba a gaita e a xente a beber o viño, non sei que, e claro, me resulta 100% diferente ao que vixo agora. Entón, a xente non é a mesma, claro que non é. Que se está volvendo un pouquiño, creo que sí, porque mira, aquí hai unha asociación xa aí na entrada que a vai facer, me imagino que será máis pequeniña, máis familiar, non sei. A mí o medo que me dá, ¿no? Que temos unha tendencia, vivimos nun mundo así tan global, e egocéntrico, e que a xente pense que isto é unha cousa que che vai a solucionar a economía e los romances del año que viene, entonces egoístamente voy al monte, arraso, te hago la hierba, cando non ten nada que ver con eso, porque o que pretendo eu como editora, e supoño que Silvia como autora, é reivindicar a importancia da nosa tradición, e do común, e do que se conseguía traballando en común, e demais. É dicir, é a narrativa que está detrás da nosa evolución e de por que o ser humano, cando non había seguridade social, non había médicos, pois tiñamos que recurrir ás crenzas máxicas porque hai que agarrarse a un clavo ardiendo, non? Nese sentido. E o medo que temos falado moitas veces de, ai, Dios mío, a ver se con este libro ahora vai a xente ao monte, arrampla con todo e por unha cousa egocéntrica de yo e solucionarme tal, non sei que, porque, señoras e señores, non se van a solucionar as cousas a menos que vayamos a votar a que haxa que votar dentro dun mes. Eses son os cambios reais, é dicir, hai que ter dos dedos de frente, pero que sí que pretendemos con este libro pois é deixar fixo sobre papel a nosa riqueza que se basea nas nosas tradicións e na nosa lingua, non? Que a xente que non o entenda mal e que non entenda isto das ervas pois como un ritual máis en beneficio propio, non, sino que temos unha cousa moi bonita que xurdiu precisamente da vida en común e é algo no que, o que temos que intentar reivindicar e volver un pouco á vida lenta e á vida da narración oral. Esperemos que a xente entenda o libro así e non o entenda dunha maneira máis capitalista, consumista e egoísta. Que intentamos que a xente volva a ter contacto con a natureza. Quen agora casi que traballas de lunes a venres, sábado e domingo, que si centro comercial, que si non sei que, a vida non é eso. A vida, bueno, sí, eso ten que ser, porque ao final así non lo poñen, pero este tipo de tradicións o que fan é ter un contacto con a natureza, que perdemos montón. Coidala. Coidala. Forma de coidala. Se non coñeces, como lle vou dicir a un fillo que respete algo que non coñece? Primeiro ten que coñecelo. Imagino que eu, claro, adoro tanto esta tradición, porque como a fago desde que son pequena, pois para min é algo que ten que facerse. Por moi biólogo e moi científica ou moi de ciencias que sexa, para min isto será ver a miña abuela, recordar a miña nai. O bonito deste libro non é en sí, non ten nada científico como tal. O bonito deste libro é que cando vais por aí, de repente unha señora che diga fixeche chorar a meu pai. Ou de repente outra che diga pois son mestra, vou non utilizar cos nenos porque non saben o que é un cento, non saben. Jova, ese é o bonito. É dicir, a min con que 4 ou 5 persoas durante o ano me digan pois mira, miña abuela contaba. É dicir, volveches a ter ese contacto con tua abuela só por este libriño? Maravilloso, a mí xa me vale. E volver a que un 23 de ou un 23 de xuño volvas a sair ao monte cos teus, pacientemente, porque claro, nunca temos tempo, entón hai que compralas, pero claro, ao final perdes esa esencia de buscalas, de falar ca veciña. Eu, por exemplo, con miña tía, sempre era, tía, onde está a carrasquilla? Ai, non che digo que quedo sin ela. Non che decía. E ao final a xente dirá, por unha planta. Non. Era unha planta que se chamaba o antibiótico do pueblo, que era utilizada cando a xente estaba mal. Entón, para eles era moi importante. Entón, é unha reivindicación tamén da importancia que tiñan as cousas que agora non vemos. Esa natureza que agora non miramos po chan, vamos polo monte, pero vamos falando, vamos cos cascos, pero non vamos mirando pos lados en plan, pois mira, isto é aquelo. E claro, cando non coñeces algo, é imposible que o respetes, imposible.
Pois sí, ademais que nós aquí, claro, logo moita xente de outros sitios queda alucinada con todo o que seguimos aquí ainda mantendo, non? Porque é certo que aquí quero dicir, o abandonar o rural moito máis tarde que noutros sitios, haber unha industrialización moito máis tardía, eso fixo que se conservara moito máis as tradicións, pero nos últimos 50 anos é como que foi todo isto desaparecendo a pasos agigantados, pero claro, nós, o que en algúns sitios de Europa xa se perdeu hai 200 anos, nós temos ainda testemunhas, ainda xente que o celebra, non? Quero dicir, e aproveitalo, eso, para non vivilo non só como unha eso, pois chega defuntos e hai que celebrar Halloween, chega San Xoán e el botellón, non sei que, quero dicir, é algo máis que ese consumismo capitalista, non? Temos aquí moitísimo, o das ervas, todo o que falamos hoxe, mesmamente nun barrio dunha cidade que a Asociación de Veciños organiza todo, vai a pola leña e tal, o papel da auga, o papel do lume, as lendas, non? Que din sempre que San Xoán, por exemplo, é o día que sae a moura en moitísimos sitios, que é unhas figuras mitolóxicas máis importantes da nosa cultura. Hai ese día falase, non, de que se ven as cidades asolagadas, estas que saen máxicas en moitos sitios, ou seja, quero dicir, é importante tamén celebralo para saber o que celebramos, documentarse, informarse, e, bueno, eu tamén creo que parte diso pasa porque tamén nas escolas tamén se explique, se ensine todo isto, se fale desto, conjuntamente pois coas casas, etcétera, non? Porque, se non, claro, celebrar algo que non sabes o que significa é moi complexo, e vamos acabar indo, pois, claro, o que temos xa, non? Que son festa, é unha festa con botellón e pouco máis, que non está mal de por sí que esa xente que se xunta a tomar algo, a falar e tal, pero sabendo que o San Xoán é moito máis que iso. Bueno, e esta imaxe tan típica, non, da praia de Orzán ou da praia de Patos do día seguinte é devastadora, ver o tema das bolsas de plástico. É que non é... Eso non ten sentido. Non ten nin pés ni cabeza e ponche os pelos bastante de punta, sabes? Bueno, aparte, moitas desas bolsas acabaron na agua, pero... Mira, preguntan aquí que hai que dicir cando se salta a fogueira e cantas veces hai que saltar. Eu desto sei que había que saltalas que fosen impares, non? Ás veces, e logo eu coñezo de salto lume San Xoán para que non me trabe cadela nin can, pero non sei se coñecedes vos máis. Nin cadela nin can, nin bicho vivente que se arrastre polo chan. É así? Quedaba un trozo. A miña é igual que a túa, pero faltalle ese trozo. Nin bicho vivente que se arrastre polo chan. E logo había unha que era nin cobra nin can, ou nin serpe nin can, algo así. Eu creo que hai o refrán, pero sí que se salta. Eu, polo menos, salto a 3 veces e digo eso. Salto esta fogueira de San Juan para que non me trabe cadela nin can, nin bicho vivente que se arrastre polo chan. E, bueno, poden ser 3 veces, pero poden ser 5 ou 7 tamén, non? Un pouco... Sí, estamos co tema dos impares. Mira, aquí, por exemplo, xa que estamos no Grove, aquí, por exemplo, e eu fíxeno para mirar, porque tiña as miñas dúbidas, cando empecé a sair co cabreo meu home, dixenlle, é verdad que se veñen a coller as olas na noite de San Xoán para quedarse preñada? E dixo, sí, a veces ás noites hai coches aí na véspera de San Xoán e tal. E fun a cuchichear. Fai anos, pero fun. Aparcamos na zona do sanatorio e tal. Pero non o día da lanzada, en San Xoán. E na noite de San Xoán, as mulleres que queren quedar preñadas veñen a coller, uns din 7 olas e outros din 9, unha por cada mes de embarazo. E é verdade. Eu, claro, non me metí con nadie, eu quedei mal no coche, que estaba oscurísimo, e vías parándose coches e a xente correndo hacia... O é verdade que se preñaron. Ai, non lle preguntei se preñaron ou non, pero que é unha tradición que se fai esa noite que se sigue facendo. Sí, e de feito aquí perto de Vigo, por Nigrán, por esa zona, Baiona, faise tamén nalgúnas praias, por exemplo, ir ás ondas, ainda que, por exemplo, o da lanzada, cando se fixo históricamente, creo que era en agosto, cando é a romería, non? Da Nosa Señora da Lanzada. A romería non sei. Eu fui na noite de San Xoán. E a noite de San Xoán, igual por asociación, pero sí que creo que é o último de agosto, tirando de finales de agosto, é a da Virxe da Lanzada. Pues tamén e aí sí. E tamén hai unha romaría e bébese moito e, claro, é o mellor despois de beber vais a esa praia. Sí, no, eu sei que aí tamén se fai. De feito, eso, eu na nosa canal de YouTube temos unha conversa co antropólogo Rafa Quintía
E aí conta un poquinho máis sobre iso. E logo din por aquí, mira, para ir rematando xa, bueno, preguntaban como recoñecer as ervas polo seu nome noutros países, xa lle din por aquí que partindo do nome científico. Sempre, Sí, sempre. Vai ser igual en China, Noruega, que aquí. sí. E logo din, o loureiro ten que estalar para dar bo augurio, ou iso contaban os gregos, que o empregaban en Delfos, Sí. seica a pitia mastigado tamén, ou con eso se especula. E logo, tamén din por aquí, na miña zona dice, salto o lume de San Xoán para que non me roia cobra nin can. E outra tradición que hai na miña zona é a derramar as casas cos milicroques, que aquí chámanse sanxoas. Colócanse Os nas... Loques son os estraloques. Os estraloques, sí. Digitalis purpúrea. Nos mandábanos os estalar onde había moitos, chamanse dedos de bruxa tamén, ou burros de fadas, pero onde había moitos, en teoría, había bruxas. E suelen salir moitos nas zonas. Entón, o que facías era toda a tarde estalar, nunca estalaste os croques. Pois era maravilloso estalar croques e que non topares unha abella dentro. Eso non. Din aquí, colócanse nas ventás e nas portas para que non entren as bruxas. De feito, eino de subir estes días Orgullo Galego, hai unha imaxe dos anos 60 ou 50 de Gustav Henningsen, creo que en Ordes, dunha casiña de pedra tradicional con todos eles colgados por fora na véspera de San Xoán, precisamente para evitar a entrada das meigas. Sí, pois é unha das ervas, é que claro, estas son 7, pero despois é unha das ervas que si se bota xunto coa ruda, que a ruda é unha erva mimá, que eu, por exemplo, na Vilanova, todas as casas teñen unha ruda na porta. A ruda máis cheira fatal, é a erva das bruxas por excelencia, e se che seca a ruda é porque está collendo as malas enerxías de alguén que está na casa. Entón, se che seca, directamente te la que quitar e poñer outra. Entón, eu, por exemplo, a casa da miña tía, das dúas, e da miña nai, hai unha ruda permanente, e a miña estaba secando outro día, creo que era falta de auga, pero dixen, como seques, vai outra. Quer dizer, son plantas que sí que están moi ligadas, que despois, cando empezas a investigar, decías, a ruda erva das bruxas. Por que era a erva das bruxas? Porque en realidade que na tiña sempre alrededor da casa eran as menciñeiras, as denominadas bruxas. E dicías ti, ostra, erva antibruxa e tiña na elas. Pero despois empezas a investigar e claro, estas menciñeiras vivían no medio do monte, solían ser solteironas, sabían moito de ervas. E claro, esta planta é abortiva, fai contraccións uterinas, Entón, claro, eu despois pensaba e dicía, claro, era a píldora do día despois. Era unha maneira de ter a planta ben situadiña sempre, para cando elas, porque ainda que estuveran solteironas, tampouco creo que foran, terían os seus, non serían monxas, pero era unha planta eso que se asociaba ás bruxas, máis ten un cheiro moi potente. Sí, que hai moitísimas crenzas, iso, por exemplo, que esquecín antes de comentar, en Cangas tamén, creo que a praia, non me lembro como se chama, Area Negra ou Areas Gordas, bueno, non me lembro como é, onde din que se xuntan aí todas as bruxas na noite de San Xoán e tal, de feito, a historia esta de María Soliño e tal, que fala de que estaba nesa praia tamén, e logo, por exemplo, xa ao norte en Carballo, nun monte que hai un Cromlech que está prácticamente destruído por la canteiría, por plantacións de eucaliptos e todo iso, pero hai un Cromlech no que a xente da zona dicía que se xuntaban nelas, nese Cromlech, as meigas, na noite de San Xoán, para decidir a quenes iban a facerlle as putadas, non, as casas e quen e todo iso. E iso contase moito nesa zona. Iso na miña zona, sabes quen era? Iso na miña zona éramos a rapazada. Xuntábamos, ao final, éramos o mal, éramos que nos xuntábamos a decidir a quen fastidiamos a cancela, vamos a mover a vaca de sitio, vamos o burro a tal ou non tal, cousas así. Pero sí, era nesa noite na que podía, era un pouco caño aberto, na que podías, aparte non se chamaba roubar, ni nadie te denunciaba. Eu creo que agora se o faz, eu creo que te poden chegar a denunciar. Non sei se hai algunha zona no que ainda o fagan, isto de quitar as cancillas, colgalas nun sitio. Se arrancas o portero automático. Pero mira, eu, por exemplo, na miña casa, as cancelas teñen uns tordillos que meu pai xe lle puxo pola festa de San Xoán, para que non lles quitaran. As macetas quitábanse das ventanas, as cortes das vacas onde había animales abríase o can para que non entraras, que ao final o can facíase amigo teu, pero eran cousas que facías e nadie te denunciaba. Nadie. Eu creo que agora se che dá por ir roubar unha cancela e colgala na plaza do pueblo, igual che cae o pelo.
Sí, eu sei que en algún sitio ainda fan algo así, a xente que queda no pueblo, pero, bueno, pouco Pouco debe de de quedar, quedar. Sí, sí. Sí, sí. mira, din que fago se non atopo me falta unha das 7 herbas. Pois buscar máis. Bótalle Non... calquera outra Outra, rosa, unha que mira, cheire agora ben están sabugueiro. o sabugueiro ahora mismo tamén ten connotacións máxicas por todos lados, e podes botar sabugueiro, podes, mira, na miña zona tamén se lle bota folla de figueira, folla de limoeiro, a carrasquilla esta que falaba antes, hai miles de plantas para botarlle. Sí, sí. Perfecto. Aparte, como hai ata 40, eu creo que Sí, home. é bo, quero dicir, ir mirando cales son e logo vas, se estás no monte, e dis, bueno, non hai desta, pero hai desta, entón eu creo que ao final acabas conseguindo. Din por aquí os pétalos e rosa. A rosa tamén é unha os pétalos de rosa se lle bota, son por amor, Sí. ou a rosa está por amor. Ainda que eu teño escoitado tamén algúns sitios que din que o dos pétalos e rosa é algo máis recente, que antes non se usaba Que antes non se tradicionalmente. botaba, pero é que antes tampouco había moitos roseis nas fincas. Claro, claro. Entonces tampouco eran as dúas que había na horta, que eran Romeo e Herbaluís, as posas Sí, silvestres. claro. Non había, ahora sí, ahora, home, hai quen lle bota hortensia, pero eso tamén é de dous, eu me imagino que será duns días para cá, porque antes non había, ao final son Claro, plantas ornamentais, o único que a rosa fora unha rosa canina, que nestas zonas eu non creo que haxa, non creo. a rosa dos caramujo, non hai este tipo de rosa aquí. Sí, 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 sí. Entonces, eso. Pois, bueno, dito queda, eu diría de poñerlles a fin e nada, animar a xente pois que nos estivo vendo ou que entrou agora máis tarde a comprar o libro, falamos ao comezo pois este libro, tamén animala pois a que celebre San Xoán, saia polas ervas, en moitísimas zonas están facendo saídas para explicar un pouco como é, entón que busquen no seu barrio, na súa cidade, porque hai moitísimas saídas, e nada, dicir tamén eso, como dixen no comezo, que mañá teredes subida esta conversa xa nas nosas redes sociais para vela dende o comezo, e nada, a vos, eso, darvos as grazas por esta conversa tan interesante, parabenizarvos tamén polo libro, porque eu creo que é un libro moi importante, que ademais vai ser necesario no tempo, non é algo de o primeiro ano que aí está, ensinade, as ervas de San Xoán. Claro, e non é un libro que saques o primeiro ano e logo xa desaparece, non quero dicir, ten unha función permanente en todos os anos, non? Que podes comprar Sí. máis adiante e nada, animar a xente a mercalo e nada, pola miña parte, darvos as grazas. Din se podes ensinar o libro outra vez. Pois, é que vese un pouco así daquela As maneira. ervas de San Xoán, aí Silvia Domínguez Torrado. E por detrás, e a editorial é Patas de Peixe ou Canguingos, que é o selo. E nada, e logo é super bonito, eu desde que coñecín a Silvia tamén un mesmo empezar a poñerlle nome ás cousas e de repente cando as ervas que sempre vías polo chan de repente as recoñeces e lle pos nome, o que di Silvia, empezas a querelas. E unha vez que queres o que te rodea, aprendes a protexelo e cando cho queren roubar, pois o defendes de outra maneira, non? E me parece fundamental nos tempos en que vivimos apreciar o noso. Pois sí, pois nada, eso, darvos as grazas por estar aquí, por dedicarnos este tempo que foi tan interesante, tan intenso e tan didáctico, non? Eso, darvos as grazas e deixo vos marchar xa. Nada, gracias a ti e todos os que estén aí e que nada, que se animen, que ao final isto colles gustillo e unha vez que as coñeces é o que di Laura, cada vez queres coñecer máis, saber máis e non hai mellor cousa para nós e para os que veñen detrás que apreciar algo, apreciar as nosas raíces e manter viva unha tradición e que non se perda como moitas outras. Pois sí, dito queda e nada. Outra vez máis, animarvos a mercar o libro e nada, eso, deixo vos marchar que xa son as 10:30. Vale. Graciñas. Boa noite. Graciñas, boa noite, graciñas. Chao, chao.